Por el Grupo Parlamentario de Alternativa Galega de Izquierda, prego silencio, por favor. Buenos días. Aquí algo falla, porque si fuera cierto que comento el señor presidente de la Junta, estaríamos sufriendo oleadas de inmigrantes vascos en la de chabonistas vascos en Galicia. Y fai dos días o Instituto Nacional de Estadística publicou os datos que din que somos máis de 10.000 galegos menos cada ano, porque tanto o saldo migratorio como o saldo vegetativo é negativo. Hai aquí algo falla. Deben ser que en vez de ir de inmigrantes os galegos van de misioneiros. Para migrantes como se consiga. Millóns
de euros. Ademais, os datos, e xo dixemos naquele debate, demostra que neste país paga impostos a clase traballadora e as clases medias, e cunha tendencia cada vez máis acentuada neste sentido. É dicir, os que cada vez gañan máis, pagan cada vez menos, e os que cada vez gañan menos, pagan cada vez máis. Segundo o Sindicato dos Técnicos de Facenda, a carga fiscal sobre os rendementos do traballo no 2007 eran do 72% e hoxe superan o 85%. Aumentou case un 15%. Mentras que as rendas do capital no 2007 representaban un 28% dos ingresos do IRPF e hoxe representan menos do 15%. Nese mesmo período, concretamente no primeiro trimestre de 2013, por primeira vez en moitos anos, as rentas do capital superaron as que perciben os traballadores. É dicir, cada vez pagan máis os que menos reciben e cada vez pagan menos os que máis gañan. E o sistema de tributación é profundamente injusto, cada vez depende máis dos impostos indirectos e non dos directos que, en teoría, deberían de ser os máis progresivos. E, aí encima, a reforma fiscal que presentou o Goberno sigue incidindo no mismo modelo de cargar nas clases medias e baixas o esforzo fiscal e de rebaixar as grandes fortunas. Gostaríame aquí dar uns datos, por exemplo, só por poner un exemplo. Un contribuinte rico con un millón, que declara un millón de euros, do 2014 ao 2016 vai a forrar na cota a pagar polo IRPF un total de 61.338 euros. O seu tipo medio pasa do 50,04% ao 43,89%, 6,15 puntos menos, o que equivale a menos 12,29%. Un contribuinte medio que declara 30.000 euros no ano 2014-2016 aforra 488,90 euros. O tipo medio pasa de 19,32 a 17,58, 1,74 puntos menos, o que representa menos 9%. En conclusión, a reforma beneficia máis, tanto en términos relativos como absolutos, a rentas altas. Manténense os privilexios das ICAPs, redúcense o tipo impositivo das grandes empresas, non se toca a normativa do imposto de patrimonio nin do imposto de sucesións e donacións, co cal segue se mantendo a bicoca das grandes, a bicoca dos beneficios fiscais das sociedades patrimoniais persoais, coas que veñen operando estes grandes patrimonios, como que nos coñemos de exemplo da Amancio Ortega, e cuxas prácticas fiscais fraudulentas teñen sido confirmadas por reiteradas resolucións judiciais, e as cales nos fixemos referencia na iniciativa. Ninguna das modificacións contidas desta reforma fiscal se refire expresamente aos grandes patrimonios. Nin siquiera cando a reforma fiscal fala de fraude fiscal, fala especificamente de grandes patrimonios. Por tanto, estas grandes fortunas están de nova boa. Baixan o tipo impositivo do imposto de sociedades e do imposto da renta e mantéñenlle as exencións e modificacións das súas sociedades patrimoniais. E o resto da cidadanía baixan unha migalla o IRPF, pero o forro non compensa o incremento pasado do IVA dos impostos especiais e non vai tamén a compensar os copagos ou as privatizacións que o PP vai ter que facer para compensar a perda de recaudación. E, polo tanto, a nosa petición de que se cumpra o acordo por unanimidade do Parlamento en novembro é por unhas cuestións fundamentales. Primeiro, por respetar os acordos que aquí se toman. Eso para empezar. E, por outro, porque para lograr unha pequena medida que camine no sentido de conseguir unha sociedade máis equitativa e máis xusta socialmente, donde cada un pague en función das súas posibilidades e onde se tenta a paliar o sufrimento que está a padecer a xente da clase media e da clase traballadora deste país. Esperemos que, como hai 8 meses, contar o apoio unánime de todos os grupos parlamentarios. Nada máis e moitas gracias.